O meu caro máis protagonista, Xosé Regueira, é o deputado de Turismo na Deputación da Coruña, vicepresidente a súa vez. Mira que houve preto de 50 presentacións con vídeos todos fermosos, pero que acabamos de ver agora. Sí, a verdade non é pa menos, A verdade é que a mí gustame decir que a provincia de Coruña é un auténtico paraíso, ou mellor poñendo incluso plural, non? Está conformado por 10 xeodestinos moi diferentes, con moita autenticidade, con moito carácter, pero todos eles auténticos paraísos para vivir e para disfrutar. E sin dúbida Ortegal é un deles, e ademais con este selo UNESCO, pues bueno, entra a formar parte dunha élite mundial de espacios de interese xa non só paisaxístico ou turístico, sino tamén científico. Por lo tanto, estamos de enhoraboa, é unha alegría poder presentalo, non? Bueno, con moita aceptación, é un paraxe que tenemos, o que temos, que xa nos ven de séculos, hai que protexelo, hai que mimalo, hai que cuidalo, é o turismo da sostenibilidade, non? Efectivamente, a aposta do turismo da Deputación é buscar a sostenibilidade total e, sobre todo, intentar que o perfil turístico que veña a visitarnos sexa capaz de respetar os nosos valores, que son moitos, paisaxísticos, gastronómicos, culturais. Por eso mandamos esa mensaxe de queremos captar o turismo que merece visitarnos, non? Creo que o reto está en que os nosos netos, as nosas fillas, sexan capaces de ter unha terra como a que nos atopamos, non? Que poidan seguir vivindo en ela, que poidan seguir traballando en ela, pero sobre todo que sigan conservando eses valores de un territorio vivo, porque desgraciadamente estamos acostumados a ir a territorios turísticos donde xa aparentemente non hai vida propia, é todo como un atrezzo, un escenario donde todo ten sentido en relación co visitante. Afortunadamente nós aínda seguimos vivindo no territorio, traballando no territorio, producindo alimentos no territorio, conservando as costumes e as tradicións do territorio, a lingua. Eso é o que debemos conservar, ser competitivos, facendo desas ferramentas competitivas, pero tendo moito cuidado en non perder esa autenticidade, non? Naturalidade, riqueza patrimonial que temos. Bueno, a Diputación da Coruña, que estamos vendo hoxe neste acto que acabamos de ver, pero en todos estes días moi activos. Sí, a verdade é que podemos sentirnos orgullosos, eu creo que temos que sentirnos orgullosos de formar parte da comunidade turística da provincia e colaborar intensamente cos seus destinos. Somos unha administración que está colaborando absolutamente con todo o que se está presentando hoxe aquí a nivel provincial e tamén con Galicia. Gústanos poñer en valor. Somos unha administración colaboradora e que ademais da colaboración coa administración autonómica, a administración estatal, pero sobre todo cos concellos, nacen grandes proxectos que eu creo que a día de hoxe conforman unha parte do pastel turístico de Galicia, e a verdade é que a unha administración pequena como unha deputación pois fai sentirse orgulloso, non? E damos boa conta delo, porque todos os actos que estivemos presentes onde a Diputación está por aí, sempre hai agradecementos para a Deputación da Coruña por, bueno, concellos, actividades que vemos, mancomunidades, pois xa que parabéns tamén por ese traballo. Moitísimas grazas. Graciñas. Grazas a vos.